pero é o que pode propoñer o PP. Temos de decidir. Eso hai que se celebrar o día de nove. Pero que lle di a vostede a sensación de ahora mesmo? Deixa todos un pouco nivelados. Si, teño dicido, pero gustame escoitar as cousas. Aclaren certas posicións. Ahora, máis ou menos decidido, sigue. Moi reñidas, moi reñidas. Eu penso que vai haber de todo. Habrá provincias boas en que tendrá claramente o PP e provincias, incluso regións como pode ser Cataluña e pode ser Andalucía, que van ser de parte do PSOE. Eu espero ter un bon resultado e que se confirme o gran apoio que ten o PP en Galicia. Con eso quedarei moi satisfeito. E ademais, se ganamos en España, ainda máis. Eso que sí, que os debates a ese nivel son importantísimos na democracia. Buenas noches a todos. Brevemente, porque hay más intervenciones y lógicamente todos estamos queriendo ver y deseando ver ese debate que va a significar de una vez por todas la victoria del Partido Popular y la victoria de Mariano Rajoy el próximo día. Aquí está el Partido Popular para poder deciros, tranquilos, que España volverá a estar como estuvo en el año 2000. Solamente quedan exactamente 6 días para saber a verdad. E como digo, en política hai que decir a verdad. Porque as portas de Moncloa van estar abertas a toda Galicia e non é necesaria ninguna chave porque Moncloa vai a vivir un caleco. E non é necesaria chave porque Moncloa plantexamos unha proposta. O que gane as eleccións que goberne España e o que perde as eleccións que pase a oposición. É unha proposta bastante razonable.